pleno ordinario do 14 de xaneiro. Co primeiro punto, que é a aprobación dos borradores das actas anteriores, que é a acta da sesión ordinaria do 4 de novembro de 2019. Primeiro iso. En relación á acta da sesión ordinaria de 4 de novembro, temos algunha matización. Así, no punto 7, relativo á aprobación do Padrón Municipal de Habitantes con referencia a 1 de xaneiro de 2019, queremos que conste unha das medidas presentadas polo PP para solventar a baixada de poboación, que é a de traer machos alfados. Catro veces. Hai 4 mencións a tres machos alfados. Non me parece que aquí todo o que se fala podese transcribir non literalmente todo, porque senón as cousas moitas veces. Bueno, a mí parece moi importante. Bueno, a min é o grupo socialista. Bueno, vamos a votar, en todo caso, vamos a votar. Que estará en disconformidade con ela, non? Vale, perfecto. Digo, porque eso. Vamos a ver todos os puntos, non se preocupe, que hai para todos. Evidentemente. Pero nadie escribe. No punto 9, relativa ás mocións, en canto á moción relativa a aplicar as bonificacións do 90 ou do 95% do IVA de explotacións agrogandeiras, consideramos que hai un párrafo que está mal explicado, que é o que di: alcalde contesta que esta moción xa presentou o Partido Popular, estáse tratando de darlle un trato en materia de viais ás explotacións e por iso deixase na recámara o tema das bonificacións, priorizando as accións en materia de accesos, e nós xa aplicamos o mínimo tipo impositivo no IVA. Consideramos que está mal explicado, é dicir, nos consideramos que o alcalde o que dixo foi que os ingresos percibidos por impostos de IBI se invirten en accesos para as explotacións agrogandeiras. E, aparte, queremos que conste que non teñen ninguna queixa das explotacións agrogandeiras respecto aos impostos. Nos pode estar mal explicado, xa que digo, pero a veces non se explica ben, outros non entenden ben. Non, pero decir, está mal redactado. Pero bueno, eso usted di que o dinero que se recauda que se invirte máis, que se invirte máis cantidad, non é? Bueno, pero... Moita máis, é o que claro, trato de explicar. Pero eu non me quito que se invirta Que nós máis. que, digamos, por tanto, por eso que digo que non. Perfecto. En canto á moción presentada respecto á adhesión á campaña Concello Negro contra a violencia machista, hai un erro no meu nome, eu son Patricia Cés, non Ares, Ares son o segundo. E despois quero que se incluya tamén en relación á manifestación que pon aquí: a señora Victoria Quiroga aclara que os servicios sociais tamén tratan casos particulares que non saen á luz. Queremos que conste a reiteración da concelleira de que esa asistencia non se fai a víctimas. Reiterou 4 veces. Non son víctimas, non son víctimas, non son víctimas antes de morrer. Que eu creo que está confundindo os términos, me parece a mí. Usted paga constar eso en acta, nos vamos a aprobar como está. E nada máis. Usted pode facer constar eso que queira nesta acta, pero nos vamos a aprobar como está. Pode se poñer. Podo facer unha pregunta ao secretario para que me asesore un momento. O vídeo consta como un acta? A grabación El vídeo es un... no sé, si tú consideras... puede contestar. Es una forma complementaria de publicidad. Pero consta como un acta. Ahora no dar veracidad. La veracidad la doy yo aquí, sentado y firmando un acta. Entón, se realmente estas afirmacións pasaron así e un grupo o solicita que se incluya en acta, deberían se incluir sí ou non? Las actas no deben ser un instrumento literal y copiar al dedillo cada una de las frases que se hacen, porque no es la finalidad, ni legalmente tampoco está ahí. Entonces yo tampoco voy a coger y copiar cada frase literalmente, ni tampoco... Pero hai algunha que é importante. Seu juicio.
Bueno, se estamos falando de violencia feminina... falamos do seu juicio, non da violencia. É fácil entender? Non entendo. Bueno, pois xa sabe o que ten que facer. Intentar entender. Entenderos. E por último, tamén quero que conste a manifestacións dos señores concelleiros Carlos Ares e Manuel dos Santos de que son vítimas de violencia feminista. Nos non vamos a Non manipulo as palabras, te pido por favor. Non manipulo, dixérono literalmente. Eu non dixen literalmente eso, dixen algo parecido. Se che igual, violencia... se che igual, Vítimas non. Te podemos sentir violentada polas mulleres como ti te podes sentir violentada polos homens, punto. Foi o que dixen. E non manipules a realidade. Vamos a probar Que de mentiras No estamos vídeo, a a hora rebosar. 26 minutos 8 segundos, para que o queira buscar. Vale. Bueno, o dito. Vamos a probar así como está e nos para mostrar as habilidades que estime oportuno, nos consideramos Nos queremos así. que conste que estamos efectivamente de acordo. Vale, pois voten contra, vale. Algo máis? Respecto da outra, No, vamos a votar esta. en contra. Bueno, pois votes a favor. No seu grupo, eu sou en contra. Así. A outra acta que é da sesión extraordinaria do 18 de decembro de 2019. Respecto a esa acta, queremos que conste a manifestación emitida polo alcalde relativa ao noso voto a favor do POS, que, cito literalmente, se se opusera, que pasaría? Non desvirtúa en nada o proxecto a súa opinión. Queremos que conste esa manifestación. Algo máis? Non? Bueno, pois o mismo. Nos Votamos votamos a favor E nos en contra. Pois entonces pasamos ao segundo punto, que son moción presentada polo Grupo Socialista de Rois para lle solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia un cambio real na política de conservación e limpieza dos ríos galegos, así como das axudas aos concellos para a atención aos tramos urbanos. Bueno, presentamos un pouco esta moción despois dos sucesos ocorridos durante a temporada que sufrimos no Nadal, que causaron bastantes trastornos, un poquinho tamén motivados pola falta de conservación dos ríos. Dos ríos en Galicia, e aquí en Concello de Rois tamén. Consideramos que a limpeza e a conservación dos ríos é fundamental para evitar asolelamentos, as riadas, así como para conservar adecuadamente a flora, a fauna e o ecosistema fluvial. E consideramos que a Xunta de Galicia mostra aquí unha actitude de pasividade e de negación do problema. Ademais, agora, por encima, quere pasar a responsabilidade da limpeza dos tramos urbanos aos concellos, pero sin aportar os debidos fondos para facer frente a esta cometida. E ademais está Augas de Galicia, que para nós é un chiringuito político da Xunta de Galicia, que ten como fin recaudar o chamado canon da auga, supostamente para invertir en infraestructuras hidráulicas da súa conservación e mantenimento, pero que agora de verdade non vemos que se faga. En 2019, as actuacións de Augas de Galicia sobre os ríos e os canles galegos foron 19 actuacións nun total de 10 km dos máis de 15.000 km que ten a rede fluvial galega, composta por máis de 1.000 ríos e regatos. Isto levanos a pensar que non hai unha programación adecuada das actuacións sobre os ríos galegos, especialmente nas chamadas áreas con risco potencial significativo de inundación. Por todo isto, parecenos que a actuación de Augas de Galicia segue máis ben criterios de oportunidade e propagandístico que de efectividade real. Ora sabemos que o tema do chamado Proxecto Ríos, que é fomentar un pouco o voluntariado na limpeza dos ríos, algo que en sí está ben como unha actividade de sensibilización,
pero que isto non pode evadir das responsabilidades que ten Augas de Galicia de facer estas acometidas, estas actuacións que son da súa competencia, a súa responsabilidade. Por iso, nós, a través do Concello de Rois, gostaríamos que se solicitase á Xunta de Galicia unha serie de accións que aquí enumeramos, e que lles vou explicar un poquinho por riba, que é como unha programación anual transparente das actuacións de limpeza sobre os ríos galegos, que se aumente o número de tramos de actuación sobre os ríos galegos, o número de kilómetros sobre os que se actúa, especialmente nas chamadas áreas con risco potencial significativo de inundación, que aquí temos algunha, que se faga unha liña de axudas potente para os concellos, para que os concellos fagan frente ás actuacións sobre os tramos urbanos, e que cada ano, antes da chegada dos temporais, que son os que provocan maiores problemas, pois se faga unha limpeza das zonas con maior problemática e risco de sufrir asolagamentos. Non sei. Sí, pode. Eso de que Augas de Galicia é un chiringuito, non sei non que o saca, porque desde logo aquí xa gobernaron outros antes e a agua estaba aí. De todas formas, vou dicir algo, isto pode yo, da miña parte, que eu pregunten representantes do seu partido, que eu pregunten na Xunta. De todas formas, eu vou explicar o caso que nos compete, que é Roi, que pois xa se está producindo, o sea, a limpeza do río do Sar, o seu paso desde a Ponte Meana pola parte do outro lado que está río, e que ven hasta no tramo todo de Rois. Nós, a parte que xa están limpiando ahora mismo, nós tamén temos solicitada a limpieza e estamos en trámites o que é o río Rois, o que ven para arriba por o que é o coto de pesca, tamén para limpiar. Eu creo que ese tipo de actuacións a mí son merecedoras e loables do que nos fan o noso Concello. Eu, lógicamente, tramos urbanos que agora compete a partir de xa a limpeza aos concellos, pois, lógicamente, por unha parte, ao mellor non é, fai falta máis economía, pero por outra tamén temos máis rapidez. Entón, bueno, eu creo que facendo as cousas ben, como creo que hai que facelas, con permisos das autorizacións das administracións pertinentes, se pode lograr ter unha mellor calidad nas aguas, como nos perseguimos, lógicamente, facemos a captación de agua aquí na parte baixa, aí arriba, na Casa do Porto, e eu creo que é unha cousa moi importante esa, co cual non lle vexo que sea un chiringuito, e vexo que aquí nos están, polo menos están nos limpiando unha limpieza bastante importante no río, co cual eu diríalle que esta moción que a derivaran ao Parlamento, que é o presenta aquí, pero bueno, eu se lle digo, eu que a actuación estou nese aspecto, todo mellorado, estou contento, pouco a cosa, o sinto moito, pero non vamos a apoiar isto, porque nos, desde logo, sentimos reconfortados en este aspecto. Non é todo o que quixera como é lógico, todo é mellorable, e estánse facendo cousas que é importante. Bueno, nós consideramos que non é así. Vemos que os marxes do río, que non a calidad da auga, porque aquí estamos falando da limpeza dos marxes, non da calidad da auga, que vemos que están moi abandonados. Usted pode comprobar en calquera parte, sube polo río Rois ou sube polo río Baleirón, hai zonas que están abandonadas totalmente. E non é que os particulares, moitos deles limparían as marxes, pero non poden, porque Augas de Galicia é a competente, e enfrentaríanse a multas e a sancións. Entón, se Augas de Galicia é a competente, terá que facerse cargo ou facilitar, flexibilizar a actuación sobre os ríos. Xa lle digo que están facendo. Usted fala dos tramos urbanos, aquí que van a actuar sobre o río Rois, imagino que se refere aos tramos urbanos. Non, falamos de que aguas incluso, iso é a parte do que fa o Concello, que lógicamente neso está. Pero dicimos que nosa parte do que é desde a Ponte Meana a baixo, que se está limpiando unha limpeza a profundidade, tamén pedimos que se limpara para arriba, se está, xa viñeron facer a visita, estamos as autorizacións pertinentes. Eu que vexo é que a actuación fundamental que se fai no río Rois hasta agora, no río Baleirón, realiza o noso clube de pesca Londra de forma voluntaria. A maioría das actuacións, ustedes sí que é verdad que actuaron sobre o río Sar, pero tamén se pode ir polo río Sar, desde que a actuación que fixeron tampouco é de que tamén se fixo sobre o río Rois. Na playa fluvial, ten un árbore tirado na playa fluvial, pero vamos a ver, pero estamos falando con algo que co temporal ten os árboles, e iso precisamente mandamos para retirar, e aí fixemos incluso un dragado do río Solietas, autorizacións de aguas e todo, e sacamos os árboles hasta lineares, pero sacámonos hasta lineares,
O cual, quero dicir, agora hai que volver, lógicamente, e sacamos un freixo ali, onda fosa séptica de Liñares. Un freixo moi importante que é hacia unha viña ou hacia a fosa. Quer dicir que estas cousas hai nas que ver na súa xusta medida. Que despois da actividade o paisano non pode coa por carro. Eso está claro. Que falta, adolece deso todo. Pero bueno, xa lle digo de antemano que non... Usted fala das limpezas dos tramos urbanos, que me parece que é normal que se fagan cargo os ayuntamentos, pero eu non fixen tanta referencia ao feito de que se fagan cargo os ayuntamentos. Podemos ter un noso parecer de que sí ou que non, pero se queren que non se fagan cargo os ayuntamentos, tamén que nos demos respectivos fondos para facer cargo a iso. E non derivar nos ayuntamentos sin aportarle fondos. Eso di usted. Motivarnos un maior gasto sin necesidade. Eso di Temos usted. fondos. Aportar unos fondos. Pero di usted, todas estas cousas me imagino. Aportar unos fondos. Pero me O sea, imagino que digo eu, que a vendrá... mí a súa imaginación dame igual. Aportar unos fondos. No, imaginación ten usted. No, eu estou... Moita Usted está imaginación. dicindo. Usted ten acaba de moita dicir, imaginación. me imagina. Ahora imagina... Usted imagina, dixo, eu imagínome, Sí. eu imagínome, é que tamén non pode imaginar moitas cousas, Bueno. pero non, eu estou preguntando, deron os fondos. Pero van a ver, si vamos a... Podo asegurar. Igual, a ver, Estaba asegurando. No, non estou dicindo nada. Estamos Pues falando... entonces, Todo, non me fale de forma ambigua. Isto, no, como que non? No dos incendios non están dando fondos. Isto tamén han de dar fondos, lógicamente, porque os concellos nos faltan, incluso a Diputación, a ver se nos dá algo tamén. Deso que é unha cousa importante. Pero bueno... Ainda que máis da Diputación. Va, deixamos deuda cero, por iso lle digo que nos den algo de cambio. Bueno, non importa. Vamos a ver, venga, está suficientemente debatido, eu creo que está claro, non? Que a nosa postura... Si ustedes queren non derivar a Xunta de Galicia, No, hombre, os ayuntamentos que van sufrir un maior gasto nun proteste que a Xunta. É cerca que non é máis home, nós traemos aquí unha tamén para... Sí, estas son mocións que... Depois falaremos desa. Bueno, venga, está... Xa non hai nin para río. Vale, vamos Non hai para a... río, que era cortar un freixo e non te saca de si. Ai, home, ai, No, echa máis o guardaríos e nin aparece. No, que sí. Os particulares queixanse de que non poden limpar a marxe do río porque non lles deixa ou porque poden sancionar e a Augas de Galicia tampouco fai nada. Hai que pedir autorización como Temos pedimos... canles abandonados, como temos de pedimos todo. aos- Usted Se sabe non hai como a mí. guardarríos, que non Pero se que pode. temos que pedir, no, pues tamén pedimos autorizacións para contar. Claro que os piden. Claro. Pero Augas de Galicia tens que facer cargo desto, porque o que non pode estar cobrando o canon da auga e despois non invertindo onde ten que invertir. Que a Conca do Sar genera en torno a 5 ou 6 millóns de euros ao ano polo canon da auga. E se ve que reinventos na limpeza dos ríos. Bueno, eu non nos vexo. ahora mismo... A Eu ver, vexo os ríos moi abandonados e non falamos da calidad da auga. non só aquí, o sea, os ríos aquí hai 1000 ríos, pero como digo, non en Rodisolo, vamos, hai moitos ríos. Eu o que lle digo é que este tipo de moción que a leve, que poden debate, aparte de debatir aquí, lógicamente, Pode elevar que a debatan no Parlamento de Galicia, porque aquí está, nós dicimos que en Rodisolo ahora mismo, que efectivamente, con todas as dificultades, nos estamos facendo esta limpeza e a outra, con cual eu tenho que reconocer que, polo menos, estamos facendo algo, que é importante, algo Sí, pero importante, pareceme que o que porque é está unha facendo zona, é insuficiente. unha zona de inundación. Hai Ahora, que despois, calar. o diñeiro, eu veño da Consellería, o sea, de outras cousas, e lógicamente o noso debe de pedir, e estamos en eso. Que quere que diga? Pedir para os meus vecinos e vecinas. Vale, veña, pues a votación nos non estamos de acordo con eso. Nos a favor. Vale. Bien, vamos entonces a moción presentada polo Grupo Socialista de Rois para a elaboración dun plan municipal de igualdade entre homens e mulleres e formación en materia de igualdade. Cedo a palabra a Patricia. O que presentamos dentro do Grupo Socialista é a idea de que o Concello, a Corporación Municipal, elabore un plan municipal de igualdade. O Plan Municipal de Igualdade é unha ferramenta fundamental para establecer políticas de igualdade que se apliquen tanto ao persoal do Concello como aos veciños e veciñas de Rois. E tamén é unha forma de cumplir a Lei Orgánica 3/2007 para a igualdade efectiva entre mulleres e homes, que aparte é unha lei estatal, con lo cual non ven do municipio ni nada, ten carácter estatal. Establecemos uns criterios que consideramos que se deben ter en conta para crear calquera plan de igualdade municipal, que primeiro sería coñecer a realidade que se quere transformar, é dicir, coñecer cal é a realidade de Rois. Vivimos nunha sociedade patriarcal, bueno, isto a nivel estatal, por consentimento, porque as mulleres, por lei, somos iguales aos homens. E
e establecen unhas políticas de educación nas que nos educan en que somos peores, entre comillas, non? Que se enseñanos uns estereotipos de xénero. Poñevos algún exemplo. A supresión das mulleres na linguaxe. Cando se referimos a un grupo de persoas, concelleiros, eu considero que, por exemplo, as mulleres, as concelleiras non nos están incluindo. Si a un alumna dunha clase lle mandan a analizar esa frase, ese concelleiros non é neutro, é sustantivo masculino plural, non neutro. Entón, hai outras formas para referirse a eso. Temos, por exemplo, o caso de que as mulleres era ilegal hasta o ano 99 que os nosos fillos e fillas tiveran o apelido materno de primeiro. É dicir, ilegal. E modificouse no 99 e aparte pusose a coletilla con consentimiento paterno. É dicir, ao revés non fai falta consentimiento materno, pero se é o da nai sí que fai falta consentimiento paterno. Temos tamén casos a nivel xurídico, digo algúns. Italia, ano 99, o Tribunal Supremo declarou que non era unha violación o caso dunha muller que violaron, pero levaba pantalóns vaqueros. Porque se levas pantalóns vaqueros, eso impide baixarlle os pantalóns, etc., porque é unha forza impresionante e entonces non se, declarou que eso non era violación. Temos o caso de Irlanda, no ano 2018, tamén un caso de violación, que dixeron que non era violación porque a víctima levaba unha tanga de encaixe. E entón, quen se pode aguantar? E temos un caso en Italia do ano pasado que violaron a unha rapaza que parece ser que era bastante masculina. E entón, que ningún violador aí va a considerar atractivo. Entón, unha vez que coñecemos a realidade na que vivimos, a día de hoxe, analizala, que é importante, é facer estadísticas de que pasa no Concello para saber que hai que implementar. Despois, puse un punto de información e sensibilización que basaríase en analizar de forma crítica os medios que estáis utilizando actualmente, é dicir, que o Concello está facendo. Na revista de Bullar, Royce volve a rexeitar a violencia de xénero. Falan, pois, bueno, sobre a excursión e demais, que aquí hai un punto, a ver onde é. A Viaxe a Portugal aproveitaron a súa estancia en Aveiro e o Porto para faceren 2 actos de repulsa de violencia contra as mulleres, amosando o lema que promove a Xunta de Galicia, non a violencia de xénero. Definir o que pasou ali como actos de repulsa de violencia contra as mulleres é moito dicir. Torre de Clérigos, por exemplo, a imaxe esta que está aquí, en o Porto, Torre de Clérigos. Aí baixamos do autobús e xéronnos dentro de media hora aquí, pero antes non marchedes que vamos a sacar unha foto todas xuntas. Baixamos do autobús, colocámonos, sacamos a foto e marchamos. Definir eso como acto de repulsa é utilizar bastante a imaginación, non? Que falábamos antes. Falo tamén de formación. Considero que é necesaria a formación para adquirir unha capacitación. Que iramos ou non, todos os que estamos aquí somos machistas. Inclúyome. Por qué? Porque fomos educados nunha época na que inevitablemente nos inculcaron uns estereotipos que non son correctos. Por lo tanto, é importante que todos recibamos formación, tanto o persoal do Concello como os concelleiros e concelleiras que representamos os vecinos. Indico que hai que marcar uns servizos e recursos para saber que servizos e recursos podería plantear o Concello para utilizar para levar a cabo este plan de igualdade. Lembro-vos así mesmo que en febreiro salen as subvencións con este fin que podedes solicitar hasta 8.000 euros. Tamén considero necesario que se deberían establecer unhas normas. Por exemplo, o de evitar a linguaxe sexista. Hai hasta correctores. E por último, é obligatorio nos plans de igualdade establecer un mecanismo para verificar que ese plan sí se cumpre.
É dicir, que hai uns objetivos marcados, unhas datas, e que efectivamente ese objetivo que se marcou no plan de igualdade se está cumplindo. Por lo tanto, o que solicitamos dentro do Grupo Socialista é a elaboración do plan municipal de igualdade e a formación tanto para o persoal como para nós. É dicir, para todos os concelleiros e concelleiras. E con respecto a todo isto que está dicindo, hai cousas que son a súa discreción, por decir algo, digamos que usted está presupoñendo, igual que machiza, que son machistas, usted, claro, está falando aí, incorporando outras personas que non se sinten representadas ni por usted ni polo que usted está dicindo. Tamén lo ten que comprender. Non me entendo. Sí, non, pero é o que lle estou dicindo, vamos, eu creo que fomos os dous por letras, pero iso que non o entendo, ten que mellorar. Mire, a nivel do plan de igualdade de roles, nós xa estamos a traballar na elaboración do plan desde o ano do 2019, seguindo as directrices mínimas marcadas para a Consellería de Traballo, para a inscripción no REDCO. Hai que pedir despois posteriormente a certificación. Aquí en Rois, por exemplo, a nivel do personal, teñen unha formación en igualdade. Hai persoas que están xa formadas en eso. Hai que ir a máis, lógicamente, pero están formadas. Por lo tanto, se está dicindo que hai que, lo que o lenguaje sexista. Mire, nós aquí, aparte de se imparte formación en materia de igualdade, módulos transversais, estes módulos veñen regulados xa por lei, nos obradoiros, nos planes todos que temos, nos plan integrado de empleo, no programa, e eso está aí incorporado por lei, é dicir, xa se está dando. Desde a cultura de deportes, e felicito tamén aquí pois, tanto a concellera como o concelleiro, porque está facendo unha labor moi importante pois, no Diver Verán, no Antroido, traballas en igualdade, corresponsabilidade, medio ambiente e lingua galega. Actividades culturais, contacontos, outras actividades culturais, actividades deportivas, fomentando a igualdade, creando equipos mixtos, o sea, fútbol sala e por exemplo, campaña de recogida de xoguetes. Non se diferencia por sexo, é o posterior reparto. Regalos das cabalgatas de reis repártense xoguetes únicos e non sexistas. Incluir, hai concellos, non quero nombrar a ningún, que regalan para nenos e nenas. Pero nós aquí non o facemos. E por último, nos programas de reforzo educativo, voluntariado juvenil, educación familiar, impártese formación e trabállase de forma explícita a igualdade entre homens e mulleres. Actividades do Día Muller Traballadora, que é o 8 de marzo, aí, eu creo que o Concello, que o noso deber non é simplemente un simulacro, sino é unha realidade o que está facendo o Concello, este equipo de goberno, que queremos que todos se sintan representados e vexan que se está a traballar. Que todo se pode mellorar, sí, pero que non é que non se faga nada, que se está a facer, lógicamente. E eu, estes exemplos que lle poño, son os que estamos a facer. Despois, este aquí que na materia de formación de concelleiros e concelleiras, eu creo que cada grupo político, eu creo que hai cursos para aí, para poder acceder a eles, podes anotar a eles, e calquera de nós tamén, o que queira, e podes anotar e formarse. Que é o que debe, ao mellor lle ben, para non incluir en determinados comentarios a personas que usted se incluya, non digo que non, pero non, a personas que non. Consideran que non son machistas. Bueno, dito, sí. Estou preguntando. Bueno, pero digo eu, isto non é... É no único comentario que incluímos todo. Bueno, pero esas cousas tamén hai que ter cuidado, que se dice, as cousas a veces é como se dice. Non, enténdese todo, sí, nós tamén. Tamén o dixo ben porque está certo, pero é normal tamén. Quero dicir, eu que planteo a creación dun plan de igualdade. Nós xa estamos a elaborar o plan de igualdade, co cual non ten nada que ver que nos estemos asfaltando unha carretera para que diga que se asfalta a carretera. Non podemos estar de acuerdo. Nós poñémoslo como ruego, incluso como ruego, xa está. Como moción, non. Pois non quero, pois non vamos... Nós non temos por que cambiar a moción a ruego. Non, eu digo que si quero como ruego para añadir o que nos estamos facendo, o resto non. Parece ben, nós non estábamos informados. Vale, bueno, como de outras cousas. Bueno, pues nada, votamos e non rechazamos a moción, obviamente, por lo que dixen antes. Vale. Bien, pues vamos a...
presentada polo Grupo Popular do Concello de Res para solicitar que o Congreso dos Diputados que se interpele ao presidente do Goberno sobre os acordos alcanzados con independentistas e populistas e se resiente a actuación dun presidente que pactou con aqueles que queren acabar co consenso institucional e a igualdade entre todos os españoles. Non digo, o sea, eu non, as mocións podese explicarnos, Sí, queremos que escoitar. Sí, home, sí que... Eu non sei se usted leu a súa, parece que non. Pero a mellor non leu todo o mundo que está aquí, a mellor non leu. A súa? Si usted No, pero usted tampouco me solicitou, estou solicitando. Bueno, pero... E podemos solicitar para a siguiente Se ten por solicitud. escrito, se ten por escrito, que ten usted. Pois mire, Pero que lean, ou é que non a queren ler. estamos como estamos, e hombre, pode ser, é defendible totalmente. Eu estou solicitando que É lean. totalmente. Eu non tiña problema en ler a miña. Bueno, non se leen as mocións por agilidade, hombre, non vamos a todo o mundo. Pero ganémonos un pouco suerte. Tranquilo que vendrán más, la vas a leer de arriba abajo. Non sabemos a moción é para o Parlamento de Reis ou para o Parlamento de Iglesias, tranquilo que vendrán más emociones y las vas a leer de arriba abajo. Tú, Vamos a leer todas. Leémoslas, a próxima leémoslas todas en todo caso. Todas. Vai haber problema. Eu xa está. Bueno, algunha cousa sobre isto. Pero non vai ler. No, vamos a leer, non leemos ninguna, Pero non si vamos a solicito leer que isto. leer, pero non Na ler. próxima vez léanse todas. Porque A próxima leemos vez, unha... a mí interésame que lean esta, Pero non entre outras cousas porque a xente ou non sabe o que vamos tratar ahora mesmo. Eu quero que Pero lean, para que entonces- todo o mundo saiba exactamente o que están planteando ustedes aquí. É que estamos a plantear, que non que Lean, usted lean, non despois eu xa lle darei a miña opinión. Bueno, pero pode dar igual. Se a quere dar. Se non, Esa tirar a pedra esconder a no, mano. hombre, non se preocupe, non tiramos a pedra, escondemos a mano. Nada máis. Usted o que pasa que non quito ni pongo rei, pero ayuda a mi señor. Entonces pasa igual. Pero ao mellor un día un áxudo de alguén deses. É por eso que está... Quita moitas resiñas feitas. Claro, sí, home, sí. É o que hai. Bueno, Creo que se esconde bastante. non, home, non. Non nos Bueno, pois, escondemos. dado que non a van ler, Non é era, pero que non leemos ninguna, que se as leemos, leemos todas, e se non, non se lee ninguna. Bueno, pois mire, dado o calado que ten esta moción que se lle ataca directamente ao Partido Socialista e ao seu secretario xeral e presidente do goberno, Pedro Sánchez, e dado o sentimento que nos causa, porque se nos está directamente a este grupo, tanto eu e a Patricia queremos dar a nosa opinión, que xa que temos un tempo asignado, vamos a repartir entre os grupos. Primeiro vou dar a miña opinión e despois dará ela a súa. O tempo asignado todavía estamos. Bueno, tendrán que agilizar o seu ordenamento. Non, o tempo vai estar despois, de momento pode, non ten problema ningún. Non hai problema, aí para que se pode falar, si nos aquí nunca tuvemos ese problema hasta ahora, pero bueno, pois que moitas veces que aquí todo ten que ser estricto senso, entonces, bueno, pues vai ser estricto senso para todos, lógicamente. Vale, nos temos aquí o horario público un pleno que podemos celebrar un día e se celebran ao mellor no mes 3 plenos cando con un chegado aforramos de moitos cartos o horario público os nosos edificios e veciñas entonces que bueno e houve aquí que hai un mellor piso para cambiar o pleno por exemplo o BNG pido no cambiar e nos cambiamos vamos ir ao que nos compete entonces despois falaremos do pleno se quera falar do pleno a ver, entonces aquí estamos falo de cumplir a lei estricto senso no, usted non cumpleu a lei para todos cambiando o pleno non cumpleu a lei para todos que non se preocupe para todos nin tuvo consideración para todos, hombre. bueno, Dígame, primeiro empezamos, vou falar eu ou vou falar a parte xa lle dixen, máis dunha ocasión bueno, en máis dunha hai ocasión un portavoz solo, pero bueno, xa lle non pasa dixen nada. pero temos todos dereito a voz e voto Bueno, sí, pero non pode falar cada un de nós, porque senón isto... por música, Sí, que... No, pero usted non é que decide iso. É que Xa, eu estou usted por mí dicindo que non hai hai unha problema, opción. claro, un brindis ao sol. Como usted ni ten brindis ni sol, non lle importa. Xa. Pero na realidad, vamos, non é así, como está planteando este usted. tipo de Por mí non comentarios son importa. os que despois non queren que aparezcan Pero nas que, actas. pero vamos a ver, hombre, estamos aquí debatindo, os debates son todos así, non hai que transcribir literalmente. Usted está entendendo o que eu lle digo? Eu entendo Ou tamén teño que entendo repetir. perfectamente a súa retórica. Home, é que, bueno... Bueno, voulle A ver, dar a dígame, miña opinión sobre esta dígame, moción. a ver, dígame. É que
como xa tantas veces lle dixen, a política nacional e a política local son cousas totalmente diferentes. E para mí non compete traer un tema que para mí é de política nacional ao ámbito local. Ustedes xa o dixeron, fai un pouco, o tema da moción de ríos, eu creo que iso sí que nos compete, porque sí que nos afecta, pero isto non nos afecta nin directa nin directamente. Cada un pode ter a súa opinión, é libre, pode ser máis ou menos generalizada, pero non pasan de ser opinións personales. Nós temos que centrar en política municipal, que é o que nos compete a nós. Dito isto, eu direi que todo isto ocurre un pouquinho porque a dereita nacional está se radicalizando e non acaba de aceptar a derrota electoral. Nin que haxa un goberno de coalición de esquerda. É unha dereita capaz de calquera cousa con tal de volver a conseguir o poder e o goberno de España. O que hai que escoitar. O que hai que escoitar neste episodio. Home, eu creo que é moi grave que se atrevan a chamarle a un presidente do goberno traidor. Extremadamente grave. Eu non chamei trilero. Pois trilero, pois tamén é moi grave. Pedro Sánchez presentouse a dúas eleccións xerais, gañou as dúas eleccións xerais, foi o candidato proposto polo rei para formar goberno, conseguiu o apoio da maioría simple do Congreso, prometeu o cargo ante o rei e, por tanto, é presidente do goberno de forma legítima. Está legitimado para gobernar, aínda que ustedes lle amolen. Nin quen dixo que era legítimo. O mal é a compañía de Díaz. Leva unha Eu creo que compañía todo de isto Díaz e demostrou que é ahora mismo propoñendo a fiscal que propón. Vale, por Dios. Podo continuar ou me está interrompendo Dicho gusta, escoita. No, pero eu podo escoitalo, pero sigamos un pouquinho. Non, eu respeto o seu turno, usted respecto o meu. Eu creo que todo isto ocurre un pouquinho porque o concepto que temos de España na dereita e na esquerda son moi diferentes. Ustedes pensan que o patriotismo e España é algo que lles pertence. O que non pensen como ustedes que é menos español. España é moito máis que iso. España é a riqueza das diferentes culturas que integran o noso territorio. É que só se pode convivir con respeto e democracia. Con respeto ao ordenamento xurídico, pero tamén con respeto á liberdade de opinión, que, entre outras cousas, é un dos principios básicos da Constitución española. Ustedes aquí acusan ao Partido Socialista de saltarse a Constitución española. Primeiro, se iso creen que teñen probas para demostrar iso, levannos a un xulgado, pero nos van levar. Por qué? Porque o Partido Socialista nunca se saltou a Constitución española e respecto ao ordenamento xurídico, por moito que ustedes calumnien. Ustedes aquí tratan de confundir. Din, por exemplo, fan unha similitude entre un referendo e unha consulta popular, parecendo como que un referendo e unha consulta popular son o mesmo, cando ustedes saben perfectamente que son conceptos diferentes. Aquí, fai uns meses, fixose unha consulta pública polo tema da proposta de ordenamento que ustedes non queren impoñer, e fixose con amparo do artículo 133 da lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común. É algo que é un procedimento legal, ainda que para nós nos fixeron no mal, por iso metemos a emenda que metemos. E con respecto a isto, a mí chamou unha curiosidade que faga mención á frase de Monse Base, de Esquerda Republicana, para mí unhas palabras desafortunadas, na que di que a gobernabilidade de España non importa un pepino. Pero que, francamente, para miña opinión, creo que ao PP a gobernabilidade de España tamén importa un pepino, porque despois de acusar a Sánchez de ir a outras eleccións, despois de dicir que non se podía bloquear o goberno en España, están ustedes continuamente impidindo que se forme goberno ou atacando a un goberno, para que non haxa gobernabilidade. A ustedes interesa e máis os seus intereses particulares e partidistas con interés real de España. E están dispostos a calquera cousa con tal de volver ao goberno, ainda que iso supoña calumniar, insultar, o que sea, difamar. Dígoles que España, nin Sánchez é un traidor, nin o PSOE vai romper España, nin a democracia. Eso só lo pensa xente intransigente e intolerante, que non é capaz de aceptar que haxa outras opinións e que se forme un goberno que é legítimo, que a maioría da Cámara non é de dereitas, é de esquerdas. E, por tanto, eu pidolles a vostedes que teñan un poquinho máis de respeto por España e polas institucións do Estado español. Que España é de todos os españoles, non só dos que votan a PP, a vos ou a Ciudadanos. Conta usted as persoas que votaron a un lado e a outro. As persoas, a ver cantas hai máis para un lado ou para outro. Pois igual que aquí en Rois, o sistema non é. Sí. Home, de nosos temas de 1000 votos. O sea, que queres que lle diga? Se o sistema fora outro, estarían 6, non 7. A proposta de acordo. Estaría, en vez de estar aquí Martín, estaría Pedro. Usted sabe, hermano. Que? Pero que usted só.
Non, a menos, que non temos problema de momento, non. Non sei. Que de momento que non hai problema. Con vostede, cantos diferencia ten? Somos o triple. O triple Claro, temos. home, porque o triple. Bueno, Pois vai mirando. Se eu ten o triple, eu creo que esta nove ainda lle queda moito, Sí, pero falamos de votos, home, non ten nada que ver, non é o caso. Nin de votos ten o triple. Ainda acaba de haber unhas eleccións. Ainda está o triple, ainda lle quedan moitos. Pero máis... Non é a diferencia tanto, pero conseguiron o mismo nós triplicamos o resultado. Ese é o A cuenta de... Mira por mes, a que a tua mesa anduvo así. A miña mesa, ou lo outro como é debido, Viste a sopa que levaste? Eso que apretaste ali, tarata... Pois é que lle tens que dar gracias a ese home. Esa foi a mesa que vos salvou. Por que non levaste a ningún candidato? É iso que está ao camiño. Eu non sei se que lle Xa non sodes capaces... Eu estou para que lle mandar o que Xa non sodes capaces de ter un candidato en Sorribas. É de pena. A na miña mesa meteste 4 candidatos. En Sorribas, ningún. Non tende candidatos. Bueno, podemos seguir co que estamos falando. Bueno, pois se casas que Nós aquí dicindo isto de que... Podo intervir, perdón, señor. No, pero iba a ler ya a proposta de acordo porque simplemente para contestarle porque pode contestar a un e se non, se seguimos falando todos, vou contestar a todos. Entón estas cousas, a ver, por iso hai que regular isto. Non pode ser así. Non só pode ser que cada un queira vir, hai portavoz, un defende unha cousa, outro outra, e cada un defende o seu, e dentro de nada, fala un, fala outro, se aquí falamos los 7, e usted lle ten que contestar a cada 7, madre mía, eso aquí non se funciona así. Ou non se debe funcionar para non eternizar as cousas, penso eu. Agora vai falar o señor Iglesias, un é veterano, pode falar o señor Iglesias tamén, e non pasa nada, o ser veterano non hai problema. Bueno, vamos a ver. Non só que decimos que esta proposta de acordo é instar ao presidente do goberno para romper os seus acordos con a Esquerra Republicana e Bildu. Instar a todos os grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados a que os seus diputados, como legítimos representantes de todos os españois, soliciten a comparecencia do señor Sánchez para ser interpelado sobre os seguintes aspectos. Primeiro, se a súa afirmación de deixar atrás a judicialización do conflicto implica a. Reverter políticamente as condenas que a xusticia lles impuxo aos condenados por delito de sedición, entre outros, cando en outubro de 2017 vulneraron a lei con o objetivo de romper a nosa nación, e B. Non actuar con toda a forza da lei e a xustiza española contra aqueles dirigentes políticos que, como Torra, xa afirmaron que desobedecerán as resolucións judiciais e seguirán tentando de lograr a independencia de Cataluña por calquer vía. Eso algo, para mí, é moi grave. Se a súa afirmación de que a lei non abonda supón abandonar a obriga de todo cidadán, unha obriga legal e moral que se amplifica nun caso como cargo público de denunciar delitos e comportamientos contrarios á lei. Como poderá cumplir o establecido, como poderá cumplir o establecido nos artículos 1.2 e 92.1 da nosa Constitución, a soberanía reside no povo español, que decíamos antes que eran os españoles, non dos políticos, e as decisións políticas de especial trascendencia poderán ser sometidas a referendo consultivo de todos os cidadáns, cando no seu acordo co PNV, unha parte de España decideu sobre as competencias, neste caso de tráfico, doutra autonomía, neste caso de Navarra, e acordou con Esquerra Republicana de Cataluña unha consulta á ciudadanía de Cataluña non a todos os españoles, para validar as medidas en que se materialicen os acordos aos que chegue a mesa bilateral entre o Goberno de España e o Goberno de Cataluña. Que vamos, que isto xa de nota, vamos, de pa nota. Podes contestar, pero... 4. Se cando anunciou un novo tempo para España, se debe que o seu Goberno pretende cambiar a nosa Constitución e con ela o noso sistema político e os principios básicos da nosa democracia de maneira subrepticia, sen seguir as canles previstas no artículo 166 e seguintes da nosa Carta Magna e sen que poidan opinar todos os españoles. Se a súa afirmación de que se aplicará un cordón sanitario ás ideas e a súa intención de poñer en marcha unha estrategia nacional de loita contra a desinformación significará un control por parte do goberno dos medios de comunicación, posto que o señor Iglesias, que non é usted, considera que a existencia de medios de comunicación privados ataca a liberdade de expresión e a exclusión de debate daqueles que discrepen do goberno. Se a súa intención de derogar a LOMCE
leva implícita a eliminación do ensino concertado do noso país, tal como o señor Iglesias propuxo en diversas ocasións. E a supresión da liberdade dos pais, recoñecida na Constitución e avalada por diferentes sentencias do Tribunal Constitucional, de elexir aquel modelo educativo que mellor se adapte ás súas creencias e forma de vida. E aquí debemos instar a todos os grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados a que os seus deputados, como legítimos representantes de todos os españois, presenten unha moción para rexeitar a actuación do presidente do goberno, un presidente do goberno que pactou con aqueles partidos que buscan romper a unidade española e acabar coa democracia e o Estado de Dereito vixentes no noso país. E trasladar este acordo aos grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados, a Comisión de Peticións do Congreso, en virtud do artigo 77. O que lle estou dicindo é iso, que queremos que comparezca, que se informe. É o que pedimos en España. Unha boa parte de España debe ser oído. Non como fai nas rodas de prensa que non hai preguntas. Queremos que responda a iso. E que diga claramente o que é a xente que se sepa a que atener. Eso é o que nos lle pedimos. Non lle pedimos outra cosa, nin o xulgamos de nada. Pedimos que resposte a isto. Que diga o que vai facer, que diga si realmente al 11 ou que diga estas cousas. Hai moita xente preocupada por eso, por comentarios e por o que están dicindo e por pactar con esas personas que, desde logo, home, vamos, estos son como, vamos, que hai que ter moito cuidado porque estas personas cambian o momento de criterio. Entonces España, oye, é un país moi importante, para mí máis importante do mundo. Entonces, pois, oiga, pois, claro, para mí máis importante do mundo, que eu son español, e gallego tamén, pero son español. Pero estou dicindo por eso. Pero eso, pois é o que nos decimos, vale. E por eso, isto é a proposta da Cámara, non o resto da moción, é o que nos queremos debatir isto e que se diga. E que voten a favor. Pero isto non é unha sucursal do Parlamento. Pero poden votar a favor de todo. Ou é unha sucursal. Ese é un argumentario que escribiron en Madrid, pasaron A ver, digamos que, a ver, que pasou? É que o argumentario que tedes en Madrid son todos parecidos, repártese para todas partes. Sí, pero tamén a Rosa, repártese. A ver, é lógico que a moción que presenta o Grupo Partido Popular nos sorprendeu. Xa na convocatoria, o título, que non ten desperdicio. E cando a pudemos ler, aínda máis. A min trousome personalmente lembranzas universitarias, entre elas unha frase que decía o meu profesor Javier Cañas. Ou unha de dúas, ou aquí algúns teñen menos luces que un barco de narcotraficantes ou consumen material estropeado. Gustaríame poder debullar cada unha dos puntos para decirles que realmente o que aquí afirman como anticonstitucional non é. Lóxicamente non dispoñemos do tempo suficiente. Din que son contrarios á Carta Magna, e máis, utilizan Carta Magna 4 veces, que a min personalmente me deixa máis tranquila, porque isto quere dicir que non o escribeu un xurista. Porque fago tal afirmación? Porque o uso de Carta Magna, aínda que si está aceptado no xornalismo e noutros ámbitos, non no dereito. Carta Magna é outra cousa. Esquécense, din, hai unha afirmación na que parece que a Constitución non se pode modificar. Recoñécenlle e non recoñecen que entre distintos territorios do que conforma España quizás sí que haxa diferencias. E de feito xa foron planteadas polos pais da Constitución no ano 78. De feito, vou a citar literalmente a un dos pais da Constitución, Miguel Roca, que no 78 xa dixo, bueno, antes, el ignorar que el problema de las nacionalidades ha mantenido en vilo la estabilidad democrática de las instituciones españolas desde hace centenares de años es un grave error. De feito, se len as actas da Constituyentes, poderán ver que hai páxinas e páxinas e se vai saltando ese tema. É dicir, o tema de denomización dos territorios, é dicir, comunidades autónomas, rexións, comunidades históricas. É dicir, esa denominación, levou, vese que como cando faz un exame tipo tese e hai unha pregunta que non te sabes e as saltas hasta a final do exame. Pois nas actas constituyentes, é dicir, se as ledes,
poderedes ver que ese tema se va ensaltando. Por que se vai saltando? Porque era un tema que se planteaba no 78 e houve que facer certas concesións por parte de todos os que ali estaban participando porque viñamos despois dunha dictadura. Que eso non se falara no 78 ten un razonamento histórico e político. Que eso, máis de 40 anos despois, non se poda falar, pois, non estou de acordo. Vou citar tamén unha frase da Aitor Esteban, que xa que era o meu profesor de Dereito Administrativo e opoño, expuso a necesidade de acometer un diálogo que desemboque de maneira pactada nun acordo que modifique, no seu caso, o ordenamento xurídico e sexa ratificado pola cidadanía. Quero dicir, que digan que isto é anticonstitucional, que digan que o diálogo é anticonstitucional, pois, bueno, para mí é para, como dixo o señor Manuel dos Santos nun dos plenos, mesar fora do caldeiro. E por último, teño un exemplo aquí no punto 5 das solicitudes, donde fala se a súa afirmación de que se aplicará un cordón sanitario ás ideas, a súa intención de poñer en marcha unha estrategia nacional de loita contra a desinformación. Isto lembrame un recordo. Estudiei no País Vasco, co cal o 11 de marzo do 2004 estaba no País Vasco, é dicir, o día dos atentados de Madrid. Recordo como o goberno do Partido Popular declarou que era culpa, a autoría, que era de ETA. O goberno do PP tiña datos de que o detonador utilizado non era o habitual que utilizaba ETA. Tiña datos de que a pólvora non era do cor da que utilizaba ETA. Tamén apareceu unha cinta do Corán. As eleccións estaban cercas, creo que era esa mesma semana, se non me acordo. Se mal non recordo, non sei. Entón, que fixo o PP? Pois colle dixo, bueno, a ver que grupo terrorista temos aquí en España. ETA, venga, va. Planteouse e máis, ao día seguinte, porque o 11 simplemente dixeron que era ETA. Pero ao día seguinte sacaron a declaración, efectivamente, de que era ETA. Non saben nin a reacción que tiveron os vascos e vascas. Porque, claro, eu, personalmente, coñezo moitos, pero non coñezo a ningún que no momento da súa vida lle chamara. É dicir, a todos, en algún momento da súa vida, lle chamaron ETA. E entón síntese como responsables. O goberno tiña datos para decir que efectivamente non era ETA o grupo terrorista do atentado. Xa leo Otei dicindo que non era ETA, señores. Pero o PP seguía dicindo que era ETA. E falanme vostedes de control dos medios de comunicación. Pensa o ladrón que todos son da súa condición. Para que este texto que presentan, para que esta moción sexa perfecta, falta unha cousa ao final. España, unha, grande e libre. Mire, o diálogo sí que vale, bueno, despois desto de mezclar o terrorismo e todo eso. Mira, usted estudia no País Vasco, eu teño moi bosquillete no País Vasco, desde fai moitísimos anos, cada día que sacar a carta verde, íamos a Francia, xa daquela fai moitos anos. Entón, vamos a ver, aquí, si vamos a mezclar churras con merinas, podense mezclar churras con merinas. A moción, por resumo de latín, non te conviene, porque si vamos a sacar todo eso, usted non se preocupe, que nós tamén sabemos de todo eso, pero lógicamente aquí, vámonos teñindo aquí. Nós o que consideramos é que non queremos que o presidente do goberno, xunto con todas esas personas que están denostando España, que fan o que lle da gana, que cortan autopistas, carriles de algo moi importante que con Francia e con Europa, que xogan daría as cartas e todo eso non se faga nada. En o momento que se va a frontera en Francia, Francia se lle dice que o fagan ali, que en España está permitido eso. Que se lle permite eso, usted por non pagar unha multa de tráfico ou aparcar nunha acera, ten unha multa, e esas personas ni se lle tome filiación, ni se le diga nada. Eso que nós non queremos. A justicia igual para todos. Usted que justicia defende? A do seu interés. Só a do seu interés. Ese é a diferencia. No, usted pluralismo. só defende o seu interés, que non dice de diálogo nada. Usted non é, sí. Usted está dicindo aí ben claro, non, é que claro, non. Digo ben claro. Nós non queremos que pase isto en España, España se rompa, e non queremos que esas persoas que están axudando tanto un como outro, porque ao final é todo un revolutum,
para estar aí. E non queremos que conteste eso, por eso. Esta é demagogia. Esta petición. Esta é No, demagogia. demagogia. De forma O Partido permanente. Popular para aprobar os presupuestos generales do 2018 vamos, contou co voto a favor de independentistas e vamos, populistas según os pero unha cousa, o presupuesto non ten nada que ver con eso. Usted está acusando de cosas que non non ten pode que ver, aprobar. cando Vamos apoian ao PP vai ben, a votación. Nos a favor. non se conta. Bueno, por lo que se preguntas entonces. Vale, teño varios robos e alguna pregunta. Con respecto á normativa dos plenos, usted xa nos suspendeu un pleno, non o volveu convocar, ora cámbianos a data do pleno, non fala con ninguén, non consulta a ninguén, non se acorda como así se establece na normativa, no Reglamento de Funcionamento, Organización e Réxime Xurídico das Entidades Locais, que se ten que acordar polo pleno, cambio de data dos plenos ordinarios. Ustedes aprobaron, bueno, creo que recordar que fora só cos seus votos no pleno de organización a proposta da alcaldía para as sesións plenarias ordinarias e despois incúmplenas ustedes mesmos. Entonces, o meu rogo é para que isto non volva a ocurrir. Tamén quero pedirle a Diego que deixe de obviar as súas funcións, que está aquí tamén un pouquiño para que estas cousas non No, ocurran. procede que me cites. Eu teño que Pido permiso, eres o no, secretario, no, eres o no, secretario Que da a fase de robos corporación. e preguntas non Eres entra o o secretario secretario da entra o corporación. secretario, Non En la fase de robos e preguntas non entra o secretario, es unha labor de oposición e de control, Yo es que creo que hay que teñir las cosas donde sus justos términos. Te estás excediendo. O Non me estou excedendo para secretario non nada. é que tampouco aos plenos, señor. No. Non me Ni estou tenes excedendo a para nada. eso. Non me estou Bueno, excedendo non para se- non nada. se pilla o secretario, eso Excederos lo ustedes continuamente, Eso é outra suspendendo forma. un pleno, non respetando o principio de unidade de acto, non volvendo a convocar. Ora cambiamos a data do pleno sin falar con ninguén. Señor secretario, tome nota que está amenazando. É que está amenazando. Usted É onde quitaches unha amenaza dos actos. está amenazando ao alcalde e depois ao secretario. Pero explícamo. A ver, Acabe, onde me amenaza? acabe, No, señor. no, pero que me explique. Acabe, porque acabe. Algo que dixera, que No, señor, A ver, digo robos todos, hombre, venga. Coño, sí, esa está. Eu xa sei que lle gusta a usted calumniarme bastante. A ver, pero bueno, home. teñe máis, cando afirme algo, polo menos demostre. Está demostrado, todo o que digo está demostrado. Vamos, a súa palabra ten credibilidade en todos lados. Sí. Con respecto ao gimnasio municipal, chegaron nos peticións veciñais que eu lles traslado con respecto á posibilidade de poder ampliar o horario e incluso abrilo, a posibilidade de abrilo de mañá, te fago un rogo para que estudien esta posibilidade e a ver se se pode facer ou non. Tamén nos gustaría co tema dos purins, que crea moita controversia, cheganos moita queixa cos tratamentos, eu entendo as posicións de ambas partes, tanto dun lado como do outro, entonces quería facer un rogo para que están dados ahora a facer ordenamentos, se teñen a posibilidad, ou sería conveniente, mellor facer tamén unha ordenanza dos purins, para polo menos cada un que sepa exactamente como se poden tratar. Tamén quero facer fincapé en que falta no orden do día as propostas da alcaldía. Facemos rogo para que isto non volva a ocurrir. Chegámonos tamén a posibilidad, un rogo para facer a posibilidad de que os días de choiva os nenos poidan utilizar o pabellón polideportivo para facer actividades. Polo visto, moitas veces chegan ali e non poden porque non teñen collido o pabellón programado, entonces a posibilidad que durante a época de choivas se establezan unhas horas para que se utilice o pabellón para que os nenos teñan onde xogar. Horas de colegio non hai actividade. No, diximos polas tardes. Unha hora de colegio non hai actividade. Bueno, porque onde están, sei que chegan ali e moitas veces, pues, bueno, dinlle que non o poden utilizar porque non o teñen collido e tal. Bueno, pues, ser un pouquiño máis flexibles nesto e poder abrir a posibilidade de que haxa unhas horas polas tardes cando hai choivas para que os nenos que queren xogar, se que non poden ir ao parque porque está chovendo, pues poden facer ali. Bueno, é un rogo para que estudien esta posibilidade. Perdona, esa xente que che pide a ti non pode acudir a
ao concelleiro de deporte. É que eu, por como pidas ti... Eu estou establecindo, eu non estou pedindo, eu estou... Pero, me estás dicindo que por pedirlo é unha exactamente, valoriada. me gustaríame que esa xente, que ti que lle digas, mira, o Concello ou fala co Concelleiro de Deportes ou de Cultura ou a quen lle corresponda e nós atenderemos esa petición. Vitoria, eu non Atenderemos sei as esa peticións, eu petición. non sei as peticións que É vos que fan eu a non vos. sei se Eu sale sei- de ti ou sale realmente de unha nai ou dun pai ou dun neno. Podo te asegurar que non sai de mí. Non o sei, No, a mí- estarlo dicindo ti, pero Home, claro. gustaríame que esa persona ou esas personas ou esa asociación ou quen fora, que non lo diga a nós, para iso estamos aquí, non que cho diga a ti e ti que mo traslades a min. Pero unha posibilidad que non Porque digan a mí. quen está gobernando aquí somos nós, non vos. Entonces, esa persona, pídoche por favor, que a próxima vez que se dirijan a ti, pois que lle digas, mira, están estas personas aquí gobernando, ven por teléfono ou ven en persona, que non nos negamos a atender a nadie, e que non lo veñan a pedir a nós. Vitoria, Vale, eu non teño pídoche por problema. favor. Eu non me tens nada que pedir, porque eu eso xa o teño planteado moitas veces. De todas formas, a min, se me Que me piden parece unha algo, tontería. se me piden algo e podo traerlo aquí, vou non traer. Bueno, Só trae o que simplemente queiras, creo que é eu un só te digo robo. que se a mí me ven unhas nais ou uns nenos ou os profesores dicindo que Vitoria, queren que É abriamos un o robo pabellón unhas inofensivo certas que creo que horas, nadie se ten que ofender por que eso. nós, sin problema ningún, abrimos o pabellón ou o que sea. Ou, entendes? Non hai problema ningún. Ahora, o que non me parece normal é que ti me veñas a E dicir o a que mí non che parece normal, a min dimo, eu traslado. Se non vos lo diga a vos, Vale, eu que pois queres está. que vos lo diga, Pois que xa vos está, faga. pois a partir de agora ti pasa ese recado. Igual que ti pasas o recado, ti pasas... Eu paso o recado, ese, Que nos non hai expliques, problema. que Xa non lle é digo, nós. avisar no ayuntamiento, pero sin embargo, se a mí me din, podesmo facer, eu, que problema Moi teño? Eu non teño pero ti problema. non o Da podes igual, que a facer. partir de É agora... que ti non o podes facer, porque non Como que estás... non podo facer? No, Podo ti facer, mas podes podo decir facer. aquí, pero non o Podo podes trasladar facer. logo, Ti non como podes podo ir trasladar? a xunta persona encargada do pabellón e decirle que abra. Temos que ser Home, nós. claro, Pois que entón, ser como vos. non o podes facer, que non o pidan a Pero nós. eu podo Punto. solicitarlo, ou non Vale, podo solicita solicitar o que mediante un queiras. robo. Acabe de facer as prorruegos a ese. Eu creo que non hai que ofender por eso. A ver, acabe de eso. Bueno, vou facer unhas cuantas preguntas. É que un día pasa, outro día pasa, pero de tantos. Creo que tes a piel moi fina, Vitoria. Sí, hijo, sí. Bueno, Me cuido, menudo me cuido. comentario, Me menudo cuido. comentario. Me cuido. Menudo comentario. Señor Bueno, alcalde, a se eu ver, teño que escoitar aquí de todo, a ver. simplemente dicirle eso. No, Benito Es más, ver, Benito cosa. más. Venga, acabe. O Concello de Continunde, que sabe que queda durante o temporal, pois, bueno, eu tamén este de que lle dou o cable de Telefónica, se abreu, bueno, unha incidencia en patrimonio para que se arranxe. Quería lle preguntar en que estado está todo isto, se xa teñen algo tramitado, o expediente estaba aberto, se teñen a valoración, o trámite, saben canto valoraron tamén. Fago todas esas preguntas. Sí, sí. Con respecto á cobertura de móvil, sabe que xa falamos moitas veces da falta de cobertura de móvil en aldeas de Almedero, de Aguas Santas, de Liñares. Entonces eu quero saber se están realmente facendo algo ao respecto, porque estes problemas siguen existindo e sigue habendo moitas queixas con respecto a isto. E con respecto á fibra óptica, que vai relacionado, se teñen algún plan ou algo para levar a fibra óptica a todos os lugares do noso concello. Tamén quería saber, con respecto aos interiores do Sisto, os interiores do Sisto se teñen previsto acabalos de arranxar no medio plazo, e con respecto ao parque infantil que está detrás da Gandariña, na carretera que vai para Angueira de Castro, si teñen pensado, bueno, é un parque infantil, máis unha pista de fubito, si teñen pensado arranxala porque está bastante destrozada. Quería preguntar, porque nos comentaron que o servicio de bus en Buxán cambiaron a das 12 para as 6 da tarde, non sei con que motivo se cambiou isto, xa sei que non é competencia súa, pero si tiña coñecemento desto, que opinión ten ao respecto. Tamén pola mediana da Antiqueira, que falamos do anterior pleno, se teñen pensado facer algo, porque é moi peligroso, a parte dos semáforos, se teñen pensado eliminalo ou facer algo, porque eso un día vai pasar a mediana da ida de Ferreiros. E as axudas para os concellos do Camiño de Santiago, quero saber se da Xunta de Galicia, quero saber se as solicitaron ou se as teñen concedidas.
se lle contestaron algo tamén aí sobre o xinacio, pois, municipal. Claro, Robos. Non, Robos, eu que lle digo que agora non teño aquí. O Concello de Contimundo si temos feita a patrimonio e feita unha valoración. E canto valoraron? Non o sei, agora o que é a valoración non o sei, pero sí que se pide unha valoración a un técnico competente nesta materia. Cando sepamos dicimos, non temos, estáse tratando de arreglar, que ten que ser un profesional, unha cousa importante, non podemos facer de cualquier maneira. A cobertura de móviles, pois están, pois me parece que se sacou un bando, ou se estaba sacando, creo que xa no Facebook incluso, se está sacando un bando de onde non haxa ningún tipo de cobertura polos móviles para poder acceder a unhas axudas e que o miren, lógicamente, en este caso a Xunta. Por antena. Por antena, pode ser. Claro, entonces, creo que mandei sacar o xobando e estamos en eso. A fibra óptica, antes chega, pois mire, fixos un esforzo aquí, que nos andamos sempre insistindo, e pois a telefónica, chegou bastante ao que a Meana e por aí, e despois, lógicamente, pois, que o vayan levando a todos os sitios. Isto é moi disperso, moi grande, e nós estamos encantados que a fibra óptica chega a todos os lados, e en eso está traballando. Se pode chegar, canto máis chegue, mellor. Os interiores do Sisto, os interiores do Sisto, hai que darlle todavía o que fixos unha fase, e hai que estarse traballando para mellorar aquelo, pero hai cousas ali, cuestións que hai que valorar a maiores, persoas que son privadas para poder facer algo moi decente, entonces estamos negociando eso. Depois o servicio de bus, pois isto é Ferrín, que fixe un cambio noso que estamos ahora traballando para que poidan os veciños ir a unha hora prudente e reordenar iso, que é o que estamos a mirar, para que os veciños poidan ir a súa hora, non chegar pola tarde, porque ven a mañán querrá ir a mañán moitos deles, non solamente irán a tarde, queremos eso. Pois a Cambia Ferrín, eso así, por así. Poden facer a juicio das compañías, teñen un baremo aí que poden facelo a nivel de usuarios e todo eso. Pasou nos CAD de Santiago tamén. A nivel de usuarios unha restricción o contrato. Agora estáse co novo sistema, nos vamos no segundo, me parece, sí. E co novo de autobús, claro, metropolitano, pero non é só metropolitano, sino que está, digamos, o tema das concesións que caducaron todas, e sacou os recursos, para que ao final, nós o que queremos, desde logo, é o mellor servicio aí, porque aí hai menos dificultades. Eso, exactamente, nós queremos eso. Sí. E despois, nos con respecto ás axudas do que é o Camiño de Santiago, pois fixonos a Xunta a marcación xa do que é o camiño pola parte baixo da Picaraña, chegando ali ao Zafaramello tamén subeu, e nós temos feito proxectos para facer unha modernización do Faramello. Esas son as axudas de rehabilitación. Nós temos proxectos a maiores e a parte de todo isto para ir a isto. Temos outro tipo de líneas, non esa solamente. Esa teñen, é o que lhe estou preguntando. Non, todavía temos permiso de patrimonio, pero como estamos pedindo permiso de patrimonio, todavía non deu, en dinos unhas condicións e non estamos negociando eso. Antes de presentar nada que non poida ser. Que é o noso deber. Non ten permiso de patrimonio para eso, ten permiso de non, pero patrimonio podes a línea do centro. Pero podes presentar un proxecto patrimonio, pois pode moldealo, porque non se axusta. Ao mellor tú metes madeira e pide ferro. Pasa manos, Entendo entonces que non a solicitaron. O pedimos a solicitud, pero que todavía estamos pendientes do que é de patrimonio, que nos está corregindo aí o tema do proxecto para que salga ben. Pois que non corrixa tanto, que a línea non botou na por riba do Castro do Pai, máis por toda a zona de aquí. Explícamo ti. Fixeron o de patrimonio, explícamo ti. Pois o de patrimonio me daría a autorización, pero non a dou, non teño que por eso. Mire, non me respondeu a... Non coñe ninguna cabeza eso. Non me respondeu a pista de Zubito do Sisto, que vai cara a Castronero, se teñen pensado no medio. O parque infantil, sí, bueno, aquel parque infantil foi destruído e foi cando se despois por a xente que o rompeu, hubo denuncias sobre eso. Ao final, pues, a Guardia Civil estuvo investigando, todavía non temos, xa fai tempo, para que la
man de os prejuicios e todo eso. E foi cando se fixo o parque na Gandariña. Cando se fixo aquilo, mas se puxo o parque biosaludable. É un parque por parroquia, neste caso na aldea, pois teñen un parque xa ali, o cual nosa pista de fubito se pode mellorar, pero que o parque infantil pode ter dous parques distante un do outro 300 metros, porque se ali fora unha superpoblación, pero bueno, creo que o que hai ali é moi decente, pois se xa digo biosaludable xunto co parque infantil, está moi ben situado, creo que dá servicio á maioría, e agora o que hai que tratar é de, lógicamente, a pista de fubito, pois mellorala, Sí, a pista de fubito, na medida do posible. xa que está feita, tamén a mediana da Antiqueira. A mediana da Antequeira pois, están con proxectos os de carreteras, a parte deses, con máis proxectos, e aquí en Rois, vamos, e un deles pois, é este, e todavía non fixeron a presentación de como vai a quedar os semáforos e como van a facer esa reorganización do tráfico, e con beta carreteras que nos solicitamos e que están facendo. Vale, ese é o que Bueno, pues nada.